que visita a ponte por primeira vez e que sigue sendo o punto de referencia para todos aqueles que loitamos por unha sociedade socialista comunista. Autor de numerosos libros, artigos e actualmente director da revista política España de Agora, avalan a trayectoria exemplar deste comunista que, sin dúbida, é o mellor teórico marxista español. Con motivo desta primeira visita ás Pontes, os comunistas de aquí facemos de entrega ao camarada Carrillo un libro do autor Enrique Rivera Rouco que trata da historia das Pontes. Fai entrega ao responsable político da Agrupación das Pontes. E xa sin máis detalles, eu vou ceder a palabra ao camarada Rafael Tirado, que, como dixen, é o secretario comarcal dos comunistas desta comarca de Ferrol. Chega a verdadeira campaña, a campaña oficial. Os galegos xa están fartos de escoitar un tipo de campaña que nada se parece a un debate sobre os problemas que vivimos nos anos anteriores, que nada se parece a un análisis da situación da nosa Galicia e a unha proposta política. Del PSOE, que non son los afiliados del PSOE, que non son las bases del PSOE, pero sí son una serie de funcionarios que el gobierno ha ido colocando y que aparecen hoy en Galicia, pero eran pobres como nosotros, y desde antes los pobres tenían confianza en ellos, confianza que lógicamente van a perder. ¿Y qué nos dicen esos dos partidos? Nos dicen, Fraga Iribarne nos dice, Adrián, ¿os imagináis a su amigo Strauss en Baviera? Con ese paraguas que parece una sombrilla de playa, con esa pinta de cazador, que efectivamente está actuando como un cazador, está a la caza de los votos de los gallegos para su partido.